A Secretaría Xeral para o Deporte, a Axencia de Turismo de Galicia, a Deputación de Ourense e Expo Ourense poñen en marcha a segunda edición do Congreso Ibérico de Turismo Deportivo. Este congreso debe servir de impulso para que o sector este preparado para esa reactivación tan necesaria. O turismo de natureza e saúde, o turismo deportivo, estou segura que vai ter un pulo imprescindible nesa recuperación e reactivación, e tamén así o será non só para Galicia, sino para o territorio de Ourense, como ten apostado a nosa Deputación Provincial por este sector estratégico. Estamos en este segundo Congreso Ibérico de Turismo Deportivo que nos vai a anunciar as claves á reactivación no sector tras a pandemia, que é moito decir tras a pandemia porque estamos traballando xa en plena pandemia. E tamén hai que analizar e dar a coñecer esos factores claves e esos protocolos. A cita ten por obxectivo analizar as claves para a reactivación do turismo activo e deportivo e compartir protocolos de seguridade e boas prácticas, además de aproveitar as novas oportunidades. Un tipo de turismo, o turismo activo, no que estamos tamén a traballar. Espero que este ano xa finalicemos e se poda publicar ese decreto de turismo activo por que queremos seguir apostando dende a Xunta de Galicia e traballar tamén dunha maneira coordinada co sector na creación de eses novos produtos turísticos asociados ao deporte que permitan xerar valor engadido á experiencia turística do viaxeiro que elixe Galicia como destino, pero ademais ese turismo que nos permite construir unha oferta máis especializada e tamén máis desestacionalizada, xa que nos ofrecen moitísimas posibilidades para desenvolver actividades ao longo do ano, gracias aos distintos recursos turísticos que posúe Galicia e que nos converten tamén nese destino privilexiado para o desenvolvemento de turismo tanto activo como deportivo. Ourense acollerá en 2022 a celebración da Copa da Xuventude de Remo, así o anunciaba esta mañá o secretario xeral para o deporte. Non sei se estamos pasando el estrecho de Magallanes, non sei se é semejante a lo que pasaron aquellos hombres en aquellas 5 naos, con aquellas tormentas perfectas para cruzar por primera vez al Océano Pacífico. Pero estamos ahí. Es verdad que si estamos pasando el estrecho de Magallanes, estamos viendo ya nuestro destino final. Por lo tanto, intuimos el camino y el final a esa meta. Pero en todo caso, esa singladura, insisto, nos va a llevar al año 22, no solamente con este Congreso Internacional, sino que va a hacer posible también que Ourense sea sede de la Coupe de la Jeunesse, la Copa de la Juventud de Remo, al que vienen cientos y cientos de deportistas a un parque acuático de Castelo de Miño que no tiene parangón, en Europa, diría yo.